Medio cento de locais secundarán a protesta da Asociación de Hostaleiros de Ribeira por perder o martes de Entroido como festivo local. Pecharán as súas portas o próximo 12 de setembro, día de Santa Uxía, para deixar clara a súa postura con respecto á declaración dos festivos para o próximo ano, aprobada en pleno a pasada semana, na que foron elixidos o Día da Patroa e da Dorna. O peche no día de Santa Uxía non é en sí unha protesta en contra do festivo de Santa Uxía, sino que é un modo de protesta por esa decisión tomada sin ter en conta a nosa posición, que é o que pensamos, que non tuveron en conta en ningún momento o que solicitábamos desde un principio, que para nós era importante o martes de Entroido. Entón é unha protesta, faise ese día porque é o que está máis cerca e intentaremos facer as actividades no fin de semana, como propuxemos, colaborando co Concello na programación da Santa Uxía. Dende o sector hostaleiro defenderon sempre a necesidade do martes de Entroido como festivo, xa que supón un importante revulsivo económico nunha época de baixa actividade. Levamos anos loitando para conseguir volver a facer o martes de Entroido festivo e volver a facer o que era antes o martes de Entroido, que para nós era unha das festas máis importantes do ano. Non tanto, sí pola participación, pero sí tamén pola época do ano na que chega. Cadra finales de febreiro, principios de marzo, que son posiblemente os meses peores do ano. Vimos xa de atrás, claro, dende o verán hasta chegar aí pasa un largo inverno, e ese pequeno empuxonciño facía que moitos de nós chegáramos un pouquiño mellor ao verán. Entenden pola contra que a patroa podería celebrarse a fin de semana despois do 12 de setembro, supoñendo un beneficio económico para toda a Ribeira. A nosa proposta sería o segundo domingo de setembro, que é ese fin de semana que queda entre Nazareno e Guadalupe. É un fin de semana en setembro que se os outros dous funcionan en setembro, igual tamén en Ribeira poderíamos conseguir que Santa Uxía funcionase en setembro. Coa protesta do próximo día 12 pretenden sentar un precedente, apelando á unión do sector e pedindo o apoio de todo o pobo en defensa do traballo dos hostaleiros.